Regular o tempo ao sol e usar crema son dúas cuestións claves para previr quemaduras. Os profesionais recomendan protexerse a pel neste inicio da primavera. O sol protagonizou os días e conforme pasan as xornadas, máis forza irá collendo. O uso da crema solar está recomendado ao longo de todo o ano, pero unhas persoas agardan o inicio do verán para comezar a botala. Sen embargo, a tendencia está a mudar e cada vez son máis os que comezan a usar a crema solar con tempo. Normalmente, a estas alturas, a xente está bastante concienciada e sorprende que xa teñen bastante cultura de protección solar, polo que sexa, por campañas anteriores, pola información nos medios. Entón é moito máis fácil xa agora chegar con esa información á xente e despois tamén os clientes, os pacientes toman bo consello do que se lles di, non? Entón son campañas moi agradecidas porque, xa che digo, hai moita receptividade por parte da xente para facer caso destes consellos e simplemente habería que dicir pois o que a veces se ve e é grave, que sería pois a certas horas do día, na época xa de praia, ver a xente as horas que son graves, desde as 12 hasta as 5 ou 6 da tarde, tomando o sol na praia, que por moito protector que se poña, sempre son horas que non se deben de facer. Unha das principais recomendacións que fan os profesionais é a de reducir a exposición ao sol. Eso, como ainda é no propio verán, agora que ainda non empezamos, o que comentabas antes, pois para ir pola rúa ou para estar nunha terraza ou para mesmo excursións ao monte, pois con un produto non hai que ir a un suaviño, porque a piel ven moi delicada de todo o inverno, pero sí con unha protección non tan alta, como se fose durante o verán, pois xa valería. Os areais da comarca tiveron as súas primeiras visitas nesta Semana Santa, aproveitando o bo tempo que imperou. Unha das recomendacións para tomar o sol neste arranque da primavera é usar protección. A piel ven de estar todo o inverno, claro, está máis sensible, entón toda esa radiación afecta máis, ainda non está a piel ese curtimento que ten ao principio de recibir eses días de sol, entón sí, sempre hai que poñer unha capiña de protección e, sobre todo, ter en conta o que sempre se di, que non é só hai que ter en conta os dous factores, o UVB e o UVA, hai que ter en conta esas dúas cousas. Unha é a radiación que embellece a pel, a que provoca arrugas, a que é profunda, e outra é a superficial, a que produce queimaduras. Entón hai que prestarlle atención ás dúas. Se non hai unha exposición directa a estas alturas da primavera, recoméndase botar protección para andar pola rúa. Unha 30 mesmo é suficiente, estamos falando de adultos. No caso de críos, sempre a maior, a de 50, é a que a Organización Mundial da Saúde obliga sempre aos críos, hasta na edad infantil, sempre recomenda as maiores proteccións para críos e, cunha salvedad, os bebés antes de 3 anos que non haxa exposición directa, sobre todo nas horas principais de radiación solar. Nin con protectores ata os 3 anos.